Sendo constitucional sobre Bildu? Bueno, nós como xa manifestamos previamente, pois nós de logo creemos que a sentencia do Constitucional é unha boa noticia, permite dende logo a participación política dun sector importante, en este caso da sociedade vasca, e nós de logo esperamos que ademais isto signifique un avance no proceso de normalización, de pacificación, do abandono definitivamente da violencia e polo tanto un novo camiño donde todo o mundo efectivamente participe por vías políticas e poida defender as súas ideas. Tamén non podo evitar, a luz desto, comentar que como consecuencia desa reforma desa lei electoral ad hoc, precisamente para intentar impedir a participación da esquerda abertzale, ao final, como consecuencia dunha denuncia do Partido Popular, temos en este momento, bueno, polo menos hasta hai un minuto, un alcalde, un candidato do BNG declarado inelexible. Nós sabemos que o fiscal recurriu esa decisión do Constitucional e dende logo esperamos unha decisión favorable do Tribunal Constitucional para restituir os legítimos dereitos a ser elexido do noso candidato en Arzúa. Nos esperamos esa sentencia favorable e, en fin, esperamos conocela, en breve, non?